Xa sei que vou a presentara noutra ocasión, non hai moito, pero que non podía pasar por aquí e non ensinarvos esta maravillosa orobanche. Espectacular e xusto debaixo dos piornos, plantas das que son parásitas. Estas, en concreto, están aquí agarradas a pequenas raíces do propio piorno que estou baixo el agora mesmo. A ver se vos lo ensino dende outra parte. Fixadevos que ben están aínda as flores desta enorme, por outra banda, enorme orobanche. Pódenselle ver as flores, a ver se dende aquí vedes as flores. As flores ten aí os seus estambres na parte superior dentro da flor para que cando entren os polinizadores pois rocen cos peliños da súa parte dorsal contra eles e poder desplazar o polen dun lado contra outro. Son espectaculares. Este é un macizo de orobanche que poucas veces tiven ocasión de ver. Unha maravilla. E debaixo de estes piornos, aquí, a 1020 metros de altitude, sobre as brandas que imos poder ver o vindeiro domingo 8 de xuño. Así que se vides, imos pasar por aquí e ídelas poder ver en vivo e en directo, que algunhas aínda non abriron a flor. Así que imos ter a sorte de poder observalas. Unha auténtica maravilla. Eu estou, vamos, que non podía parar sin ensinárvolas. E aí non me queda que pegar.